Canal Rías Baixas ten todo a punto para as eleccións municipais de maio. Imos ofrecerlles 30 debates, como sempre, por concellos en horario de máxima audiencia. Se lles parece, repasamos como está agora mesmo o mapa político da nosa contorna e comezamos na delegación de Pontevedra con Alba García. En Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores vai a polo seu 7º mandato. O nacionalista e alcalde dende o ano 99 e a cita coas urnas do vindeiro 28 de maio presentaselles sen grandes sobresaltos. Os socialistas contan con mellorar os resultados tras a saída de Tino Fernández e agora con Iván Puentes como seu novo candidato, tentando sacar proveito do seu paso polo goberno local. Pola súa banda, o PP busca seguir medrando tras a recuperación de 2019 co obxectivo de encabezar a alternativa na cidade. Haberá que ver que futuro lle agarda a Ciudadanos, que no 2019 conseguira un concelleiro, e que vai pasar con Pontevedra Alternativa e Espazo Común Pontevedra, formacións que pelexarán por facerse un oco no pleno municipal. Na comarca de Pontevedra, outra das prazas importantes é Poio. Coa marcha do histórico Luciano Sobral, os veciños decidirán se lle dan continuidade ao proxecto do bloque neste municipio ou se lle dan unha oportunidade ao Partido Popular de Ángel Moldes. A nova candidata nacionalista é Marga Caldas, que de cadra las contas podería gobernar co PSDG. Gregorio Agís é o novo candidato dos socialistas, que incorporan tamén na súa lista a Silvia Díaz, exconcelleira do BNG, que no 2019 liderou a formación Avante Poio. Onde non se agardan grandes sorpresas é en Barro, onde o BNG de Xosé Manuel Fernández Abraldes semella ter as cousas doadas para manter a súa maioría absoluta. Quedará por ver se o PSDG de José San Martín segue baixando ou consegue recuperarse, e tamén que vai pasar coa dereita, que desta volta preséntase dividida en Barro. José Antonio Landín, exalcalde do PP, lidera a nova formación Xuntos por Barro, nacida precisamente dunha escisión dos populares. O PP, pola súa banda, tentará que a marcha do veterano político e dos seus afíns non lle pase factura, cunha candidatura liderada por Eduardo Ruadas. Marchamos agora ata a comarca do Barbanza, onde pode pasar de todo o 28M en calquera dos seus 4 concellos. Repasamos como está a cousa con Fran Couselo. Na comarca do Barbanza, Rianxo é a praza máis aberta nestas eleccións municipais. O actual alcalde, Adolfo Muiños, non vai a repetir como candidato do BNG. O cabeza de cartel vai a ser o concelleiro Xusto Ordóñez. Haberá que ver se esta remuda convence aos rianxeiros, que converteron o bloque na primeira forza do municipio no 2015 e no 2019. Tamén mudo o candidato do Partido Socialista. Óscar Rial colle o testemunho da actual tenente de alcalde, Carmen Figueira. Tamén hai novidades no Partido Popular. José Luis Castiñeira será finalmente o candidato á alcaldía. Mentres, Julián Bustelo mantense á fronte de Rianxo en Común, confiando en que as remudas de candidatos do BNG e do PSOE se traduzan nun incremento de apoios para a súa candidatura. O resto de concellos da comarca poderían quedar máis ou menos como están na actualidade. En Boiro, o socialista José Ramón Romero aspira a ensanchar o apoio colleitado no 2019. Tamén tentará sacar partido á súa acción dentro do goberno local do Torrado, de Boiro Novo. O Partido Popular, pola súa banda, tentará recuperar o terreo perdido co seu novo candidato, Fernando García. Tamén estrean candidato en Iniciativa Cidadá de Boiro, coa renuncia do histórico Manuel Velo. O número 1 da candidatura será José Antonio García. No bloque, pola súa banda, volven a apostar por Raquel Suárez. En Ribeira, Manuel Ruiz confía en continuar á fronte do concello 4 anos máis. É alcalde dende o ano 2011. Iso sí, haberá que ver se o PBBI, xurdido dunha escisión do Partido Popular, mantén ou incrementa a súa representación. Na esquerda, tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego cambian de candidato. O dos socialistas será Francisco Suárez Puerta e o dos nacionalistas Luís Pérez Barral. Tamén haberá que ver se Iniciativa Progresista de Ribeira e o Partido Galego acadan representación ou quedan fora do consistorio. Por último, na Pobra, Xosé Lois Piñeiro, alcalde dende o ano 2015 por Nós Pobra, opta un terceiro mandato. A novidade neste concello é a nova candidatura do bloque, a actual concelleira de goberno Amparo Cerecedo. Patricia Lojo, tamén nestes momentos no goberno, repetirá como candidata do Partido Socialista. Tamén se volve presentar, neste caso polo Partido Popular, Manuel Durán. Neste concello haberá tamén que ver que impacto terá nas urnas finalmente unha nova formación, Veciños Independentes da Pobra.
Seguinte parada na comarca do Salnés con varias maiorías absolutas e concellos que poden dar moito xogo como Ribadumia, Meaño ou Cambados. Dende a nosa delegación nesta comarca buscamos toda a información con Juanma Lorenzo. Nas comarcas do Salnés e de Caldas non se agardan grandes sorpresas neste 28 de maio. A principal incógnita é saber que pasará no concello de Meaño, onde o alcalde Carlos Viéitez acude ás urnas representando a veciños por Meaño, tras a súa expulsión do Partido Popular e co obxectivo de acadar a maioría absoluta. Outro concello con dúbidas é Cambados, onde Samuel Lago enfróntase por primeira vez ás urnas. O socialista leva pouco máis dun ano na alcaldía, logo da renuncia de Fátima Val. En fronte terá a nova candidata do Partido Popular, Sabela Fole, e o novo líder do BNG, Liso González. Repiten como alcaldables Tino Cordal por Somos Cambados e José Ramón Abal por Cambados Pode. No resto da comarca do Salnés, a cuestión vai de ter ou non a maioría absoluta. Ese é o obxectivo da socialista Marta Giraldez en Meis, tentando sacarlle proveito ao seu paso polo goberno nestes últimos 4 anos. Pero o PP tentaralle poñer as cousas difíciles coa súa nova candidata, Marta Lucio. Xoán Manuel Vázquez repite como candidato do BNG. En Ribadumia, David Castro aspira a manter a maioría absoluta agora baixo as siglas do PP. O mesmo acontece en Sanxenxo, onde o popular Telmo Martín confía en ter a maioría máis aínda logo do acordo con Sal. Tamén Gonzalo Durán busca unha nova maioría absoluta en Vilanova. Os socialistas mentres agardan manter coa maioría absoluta Vila García, a Illa e o Grove. Na capital arusa repite como candidato Alberto Varela e na localidade de Meca José Antonio Cacabelos. Na Illa, os socialistas renovan candidato. Luís Arosa conta con manter a maioría absoluta do aínda alcalde Carlos Iglesias. No municipio insular tamén renovaron candidato o PP, agora con Matías González e o BNG que aposta por Manuel Suárez. Na comarca de Caldas, entre tanto, un dos puntos quentes vai ser Catoira, máis aínda despois do intenso mandato que deixan as súas costas o socialista Alberto García, o popular Iván Camaño e o nacionalista Xoán Castaño. Tamén está por ver que vai pasar en Moraña, onde o PP aposta por Sito Gómez para reter o poder, logo dun mandato que comezou con Luisa Piñeiro como alcaldesa e que vai rematar con José Cela como rexedor. Os socialistas aspiran a recuperar a alcaldía agora con Xoel Souto, neto do histórico rexedor Xosé Eiras. Marcos Suárez repite como candidato do Bloque. En Cuntis, o PSOE de Manuel Campos conta con manter a maioría absoluta, mentres que o tamén socialista Juan Manuel Rey aspira a un novo mandato a fronte do consistorio de Caldas. En Valga, o popular Bello Maneiro dá por feita unha nova maioría absoluta, ao igual que Ricardo Martínez, tamén do PP, en Portas. En Pontecesures, por último, haberá que ver cara onde se inclina a balanza. Juan Manuel Vidal Seaje, o actual alcalde do PP, quere a súa primeira maioría absoluta, pero non semella doado. O BNG renovou a súa candidata confiando en Maite Tocino, que xa foi concelleira de goberno na localidade. O PSOE volve a apostar por Roque Araujo, tamén con experiencia de goberno. Estamos tamén nas comarcas de Muros e Noia, varios municipios con maioría absoluta e Noia como principal incógnita. Todos os datos coa nosa compañeira Uxía Vidal. Nas comarcas de Muros e de Noia, a principal incógnita atopámola no propio concello de Noia. O popular Santiago Freire opta a reelección como alcalde, pero a polémica xurdida a raíz da mina de San Fins e o cambio de candidato do PSDG fan que todo sexa impredecible. Nestes momentos, Santiago Freire lidera un bipartito cos 2 edís de noieses independentes agrupados. O novo candidato do PSDG é Fran Pérez, moi coñecido por ser o expresidente do colectivo empresarial Noia Histórica. O resto de formacións repiten cabeza de cartel. Manolo Seijas mantense á fronte da Marea Cidadá e Ricardo Suárez do Bloque. Marisol Villar tamén continúa como alcaldable polo Noia. No resto de concellos da zona non se agardan grandes sorpresas o 28 de maio. En Muros, a popular Inés Monteagudo confía en manterse na alcaldía por un segundo mandato. Os socialistas volven a apostar por Caridad González e os nacionalistas por María Lago. Haberá que ver como se reparte o voto que no 2019 foi para Compromiso por Galicia, partido de goberno no mandato anterior, agora desaparecido do mapa político muradán. En Outes, entre tanto, Manuel González, de Compromiso Outes, confía en consolidar o seu proxecto. E iso sí, haberá que ver que impacto deixa nas urnas a renovación de candidatos no PP, agora con Fran Calo e no BNG, onde Anxo Núñez pasa a ser o cabeza de cartel. Onde non se agardan grandes sorpresas é en Porto do Son e Lousame. Nestes dous concellos, o PP conta con maioría absoluta. Luís Oujo volve optar á alcaldía do Son, un cargo que ocupa dende 2011. Jorge Romero é o novo candidato dos socialistas, mentres que no Bloque repite Balbino González. En Lousame, a actual alcaldesa Teresa Villaverde tamén continúa a fronte do proxecto dos populares. Neste municipio, a única novidade é Ana Domínguez, nova candidata do PSOE. No Bloque repite Anxo Moledo. Xa saben que poden ver todos os contrastes na nosa canle de YouTube e a información das datas de emisión de todos os debates en canalriasbaixas.com. Contrastes 2023, o futuro do teu concello decídese aquí.